Por outro lado, o Concello da Estrada cede os dereitos do documental propio Auga de Vida, Estrada, Auga de Vida, ao Consello da Cultura Galega. A Xunta de Goberno Local acordaba hoxe a proposta da Concelleira de Medio Rural e Turismo ceder os dereitos do documental Auga de Vida, Costumes e Historias Cotiás ao Consello da Cultura Galega. Foi este organismo autonómico que amosou interese por este documental e solicitou dispoñer del para difundilo en Internet. O Consello conta con varias vías para a promoción e difusión de producións audiovisuais na rede. Unha é a súa canle de televisión en Internet con estreas de cadencia semanal. A outra, o apartado dedicado ao cinema televisivo de Galicia con catálogo videográfico incorporado. O Concello, o titular dos dereitos do documental, cederá os mesmos sen exclusividade mediante acordo formalizado por escrito. Raquel López Doce, que é a concelleira responsable do Departamento Municipal, manifestaba que a presencia no portal do Concello contribuye dun xeito extraordinario e relevante a promocionar o rico patrimonio estradense.